y abrir frente. Izquierda se te corta muy pronto, tope fondo, tras izquierda de fondo, 12.80 y 70 vistas, izquierda 10 y 70 vistas, vámonos. Fuerte aplauso para Víctor Senra y José Murado, vencedores desde el séptimo Rally da Mariña. Fuerte aplauso para eles. Terceira victoria da tempada no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys para Víctor Senra. O piloto do Hyundai i20 World Rally Car, nesta ocasión, de novo copilotado por José Murado, impoñíase no Rally Mariña Lucense. 7.50, no ceñir nada, tajea poco pronto por fin, izquierda 5 más posible. Y ojo, 40, no cortar en tercera, izquierda 3 menos, muy buena aguantaria más. A proba máis setentrional do certame é unha das que máis gusta aos participantes polos seus tramos. Podemos facer algún tramo en seco que ainda non fixéramos co Hyundai cambiando cousas e intentando adaptarse ben a ele e nada, e a victoria, collendo puntos para o campeonato e sobre todo disfrutando, así que o Rally da Mariña impecable. Senra avantaxaba finalmente en algo máis de 50 segundos o seguinte clasificado, que desta volta volvía a ser Alberto Meira. Na súa loita pola Supercopa R5 Rally 2, o de Vincios impoñíase a un Dani Verdomás que non tivo a sorte na Mariña. Problemas cun trapecio no arranque do rally e unha picada cando trataba de recuperar tempo deixaban sen opcións o de Hyundai. Con todo, Meira tampouco tivo un rally fácil. Segunda posición para o vigués, Alberto Meira. Fuerte o aplauso. A partir de aí, o segunda de Vicedo partiunos o colector de escape do coche, tiña unha falta de potencia bastante grande, co perigo que ten de incendiarse o coche. E fomos con un pouco de cautela, en Ourol, como era un tramo pequeno, intenten apretar para que Dani non me sacara a ventaxa que levaba. Arrancando do parque cerrado pola mañán tivemos a rotura dun tornillo dun trapecio, unha cousa totalmente inesperada. Tivemos que resolver a papeleta como podíamos na asistencia sin moito tempo, co cal arranquei moi falto de confianza porque sabíamos que podía... Se rompía o que rompera antes iba a haber un estropicio, co cal decidimos tomalo con un pouco de calma. David Couceiro e Alberto Otero, aos mandos deste Lancer World Rally Car e que a pique ese estivo de deixar o tirado antes da ceremonia de saída, completaban o quinteto inicial da carreira. Polo demais, os irmáns Iglesias por fin lograban endereitar a súa tempada e conseguían a primeira victoria do ano dentro da Pirelli Driver Autia Top 10B, que comezou con liderado de Brais Garrido, antes do seu abandono por saída de estrada. De menos a máis, os Iglesias ascendían ao liderado a partir do terceiro tramo, confirmando a victoria final por diante de Marcos Díaz e Ramón Xosé Piso. Empezamos moi tranquilos, con moito cautela, estaba chovendo, estaba peligroso. E, según se foi poñendo o día mellor, corremos algo máis, e, pola tarde a verdade que corremos bastante. Na Top 10C, victoria para Álvaro Castro Laíño e Ricardo Rey. Dominio do Renault Clio da Copa, pois a segunda posición era para Marco Lorenzo e Diego Gil. O asturiano Freddy Tamés deixábase ver polo campeonato galego e conseguía aquí a terceira posición. A verdade é que foi un fin de semana perfecto porque salimos a correr donde o tiñamos moi claro, sabíamos que había un par de tramos que íbamos a penalizar un pouquiño, entonces, donde sabíamos correr, corrimos todo o que sabíamos. Na Copa Pirelli AMF Motorsport, Marco San Román non puido dar continuidade á súa serie de vitorias, tendo que abandonar cando lideraba a proba. Rubén Vázquez e Alejandro Somoza facíanse así cun liderado que, pese aos intentos de Juan Carlos Pampillón e Cristian Álvarez por recortar tempo e darlles caza, finalmente a rotura do cambio no último tramo deixáballes na estacada. Alexis Vieitez e Omar López completaban este podio. A verdade é que casi o merecíamos porque viñamos con 2-0, pero estando arriba.
É verdad que a loita ao final descafeinouse porque houve roturas e saídas de pista, pero bueno, aguantamos bastante como jabatos sabendo os rivales que hai. Vos puntos, supoño tamén para darlle un pouco a volta tamén a temporada a partir de agora. Está moi complicado e hai que pensar cousas, pero bueno, en principio non é a idea, sabes? Viñamos aquí mellorar 4 cousas no coche, probalas e ver en que ritmo estábamos simplemente, pero bueno, quedamos contentos. Miguel Galloso e Carlos Guitián dominaron a pracer dentro da Sandero Eco Cup Galicia, que se estreaba nesta tempada no Mariña Lucense. Moitas caras novas e un podio que completaban Eliot Gómez e Rubén Castillo. Sí, a ver, está claro que queda moitísimo, pero sempre é mellor empezar con ventaxa que tendo que recuperar, así que estamos moi contentos co resultado. Onde non houbo sorpresas foi no volante FGA. O equipo líder, Ángel Vizoso e Brais López corrían na casa, co que só lles valía vitoria, como así aconteceu, a pesar dos intentos de Adrián Torreiro. Roberto Suárez e Cristian García eran terceiros clasificados. Tiñamos moi claro que íbamos a ganar, salíamos con ganas. Bueno, a verdade contamos que iba a estar algo máis longe Torreiro, pero se marcouse un rally tamén tremendo, como correu, cabrón. Anda que non nos apurou. Sí. Pero bueno, estamos aquí na meta, ganamos, moi contentos, a verdade. Por último, Adrián Regueira e Sergio Fernández sumaban a súa segunda vitoria da tempada no Criterium Recalvi. Mais líderes, Regueira e Fernández superaban nesta clasificación a Martín Marela e a David Torres. A mí particularmente gustame moito este rally, moito, pero sí que a verdad que a climatoloxía da mañán complicou moito, o barrillo que se formou moi resbaladizos, pero bueno, moi bonitos. Para mira, esto en izquierda, esto en derecha. 78 equipos no parque pechado final e a choiva que segue acompañando o Campeonato Xunta de Galicia de Rallys aló por donde vai. Próxima cita, Rally de Pontevedra. Brasil que desde fondo con 80 y 70 izquierda 10